Damos xa por rematado o concurso e mentre o xurado delibera actuarán as pandereteiras do grupo de música tradicional Xacarandaina na modo de exhibición. Interpretarán canto, xota e pasodoble de Toutón. Toutón é unha parroquia do concello de Mondariz, Pontevedra. Hoxe en día é moi coñecida por organizar uns seráns que congrega máis xente en toda Galicia. Chaman os seráns dos namorados, xa que coinciden no fin de semana máis próximo a San Valentín, e ali acuden bailaríns de toda a Bisbarra e tamén de toda Galicia. Realmente o valor de Toutón reside na súa xente acolledora, festeira onde as haxa. Nós, desde aquí, queremos facer extensible o noso agradecemento a todas as persoas que souberon conservar as nosas tradicións, e máis concretamente a nosa música e o noso baile, para que chegase vivo ata nós. O que as pandereteiros van cantar hoxe é só unha pequena parte da infinidade de melodías que a xente de Toutón ainda canta. Realmente, xoias do noso patrimonio inmaterial, que nós queremos divulgar e revalorizar levándoas a escena. Con todos vos, as pandereteiras do grupo de música tradicional Xacarandaina interpretan canto, xorta e pasodoble de Toutón.